Moitos alumnos e alumnas faltan ao colexio estes días nos que se realizan as avaliacións diagnósticas que se levan a cabo en Galicia cada curso en terceiro e sexto de primaria, en cuarto da ESO, e que contan co rexeitamento de moitas familias. Sinceramente, a reválidas é unha prova que non é propia deste tempo. Non se pode someter as nenas e as nenos desta idade de 8 anos a esta presión para unha prova que parece unha selectividade e que logo pois deixa de lado ao que é o profesorado, ao que é o propio colexio, non serven definitivamente para nada, non? É dicir, pérdese moito tempo nestas provas a estas alturas de curso. Nos o que temos ben claro é que isto ten que quedar dunha vez derogado e non ten sentido que vayan adiante. E que son moitos os pais e nais que consideran estas provas un atraso e un inconvinte para os cativos. Por iso moitos optan por non mandar os seus fillos á clase nas xornadas nas que se realizan. O sea, a mí me parece unha toleada, o sea, me parece, vamos, non foi el, non foi a ningunha, e me parece que é un erro absoluto. O sea, a ver, eles se evalúan aquí con profesores que están con eles todo o ano, que marcan o seu nivel, que deciden que tipo de nenos son. Hai un montón de nenos en cada aula, cada neno ten un carácter e ten unhas, sabes, unhas vivencias, entonces que veña unha persona ou que veña un test de fora a decidir que nivel teñen ou esas cousas, parece que está un pouco superado xa. Eu non estou de acordo con elas tampouco, porque eu creo que xa bastante teñen todo o ano para evaluálos como para despois ter que ir por encima maiores facerlle un exame, porque aparte os nenos poñense super nerviosos, machácanse psicológicamente para poder pasar esas provas, non creo que sean necesarias realmente. Penso que como a maior parte dos pais, porque son nenos moi pequenos, poñense moi nerviosos, non penso que sexa unha idade para valorálos desa forma. Non está valendo para nada, ademais, para poñelos nerviosos. Dende a Consellería de Educación aclaran que estas avaliacións, chamadas popularmente reválidas, non teñen ningún efecto sobre o expediente académico do alumnado e que se trata dunha proba diagnóstica para coñecer o nivel que hai na comunidade.